Na parroquia Rianxeira de Asados, localidade que veu nacer o Chicle, o presunto asasino de Diana Quer, lugar onde vive toda a súa familia e onde se localiza tamén a nave na que apareceron os restos da moza madrileña. Segue a vivirse o caso con gran consternación. Espertan a diario nas portadas dos principais xornais e nos programas de maior audiencia das cadeas televisivas. Desexan volver á súa vida cotiá, espertar do pesadelo no que sen querer están inmersos, unha situación semellante a que viven os pais e familiares directos do Chicle, abafados estes días pola presenza de numerosos medios de comunicación ás portas da súa casa, algo que non desexan e ao que non están acostumados. E nós o que pedimos, de verdad que pedimos, a eles piden, non queren facer declaracións, están moi afectados, pedimos a vós que xa cabedes isto, que os deixedes un pouco, xa non só por eles, sino por os demais veciños, están tamén moi afectados, están rodeados de vós, non poden empezar a facer outra vez a vida normal con vós aquí. Se vos pide que vos retiredes xa, están pensando, van a falar ca nora, de si quere facer algún tipo de declaración, ela non quere facer ningún tipo de declaración, e se a fai, a facerá en ese sentido de pedirvos que deixedes espacio, que deixedes vivir. Precisamente esta mañá recibían a visita da tenente de alcalde, Adelina Cés, que en nome do Concello lle brindou apoio psicolóxico, tanto para eles como para a filla do detido, que en vindeiros días deberá retomar as clases. Sí, nós viñamos a prestar, sobre todo, apoio psicolóxico á nena, que pronto vai a ter que comenzar a escola. Non sabíamos que non había un psicólogo tamén xa axudando á rapaza, entonces nós o que viñamos a dicirlle que, efectivamente, desde Asuntos Sociais, si fai falta que un psicólogo, antes de ir a empezar as clases o próximo lunes, pois que fale con ela, e que o próximo lunes, efectivamente, no seu instituto, no seu colexio, pois tamén teñan un cuidado, porque efectivamente os rapaces son inocentes, pero os rapaces repiten os roles, repiten o mismo que os maiores cando non pensamos moitas veces as cousas, non?